Hoxe presentouse a denuncia penal no xuzgado de Noia por contra a empresa armadora do buque que causou o vertido de pellets e por un delito de contra o medio ambiente e os recursos naturais, unha vez que o vertido pois, xa no último mes está presente máis de 10 espazos naturais protexidos, ademais de moitísimos quilómetros de costa. Obviamente hai unha responsabilidade penal da empresa armadora que esta denuncia pois, pretende esclarecer e ao mesmo tempo tamén se exixe, tamén se propón ao xuzgado que exixa unha caución de 10 millóns de euros a esa empresa armadora para asegurarse que se faga cargo de todos os gastos que vai implicar ou que está xa implicando a restauración do vertido causado. O acontecido co tema dos peles preocúpanos moito ao sector pesqueiro e preocupan a min como mariñeiro pola naturaleza deste vertido de pequenos peles, precisamente polo seu pequeno tamaño e porque se dispersan por todas partes, e unha vez que se dispersan polo mar, pola costa, polas playas, vai a ser moi difícil de eliminálos e van a pervivir con nós durante moitísimo tempo. E ademais xa están moi fragmentados e ao continuar fragmentándose e degradándose, pois os seus componentes tóxicos van a sumarse aos que xa hai de outros moitos temas que foron maltratados, como a falta de depuración das aguas fecales, como a falta de rigor cas explotacións mineiras, como outras moitas cousas. Incorporaranse a agua perjudicando os ecosistemas mariños. Co cal, se realmente nos preocupa o peixe, nos preocupa o marisco de que sea bo e apto para o consumo, o que habría é que retirar canto antes todos estos peles que, aínda sendo de naturaleza plástica como outros plásticos, non son simples plásticos. Isto é un vertido dun barco, algo localizado, con culpables, con responsables, en un momento concreto no que é fundamental, era fundamental, actuar rapidamente para quitalo, para susanalo. Temos aquí as boliñas, esta é unha zona onde pensamos que xa viñeron a limpiar algúns voluntarios, porque sí que hai moitas pegadas e realmente son difíciles de atopar. Sí que é verdad que as chuvias agora que hubo estes días tamén contribúen como a enterralas un pouco na area e son aínda máis difíciles de ver. Isto é unha crisis ambiental, realmente estes plásticos o que fan é que é moito máis rápido a descomposición a ese microplástico que xa varios estudios din que é tremendamente dañino para o medio ambiente, para os animais e incluso para os humanos. Son disruptores endocrinos, iso quere decir que evitan o funcionamento normal do noso sistema hormonal. Entón, polo tanto, son componentes moi tóxicos que van a afectar a ría, van a afectar o marisco, van a afectar os peixes. Os animais poden incluso morrer de intoxicación directa por estes pellets ou por abafamento, tanto das agallas como no sistema digestivo. E iso, o marisco tamén se verá afectado, os microplásticos entrarán en masa na cadena trófica nesta zona, pode baixar tremendamente todo a calidade do marisco que temos aquí e, polo tanto, afectar directamente á economía de miles de familias que viven aquí. De novo, outra vez afectados, xa estiveron afectados polos vertidos da ría de San Fins, estiveron afectados tamén polas tremendas chuvias que baixaron a salinidade e que reduciron moitísimo a población e as tallas. O marisco aquí está en grave perigo a través de simultáneas catástrofes. Por desgraza, este é un vertido máis deste tipo dos moitos que pasan todos os anos diante das nosas costas. Ademais, neste caso, o vertido volveu a evidenciar a insuficiencia da planificación para responder por parte das administracións a este tipo de situacións, que por desgraza son máis comuns do que moita xente pensa, e tamén por outro lado dun problema global, non? De falta de regulación de todo o sector, do transporte marítimo en relación a este tipo de problemas.